Tras 2 anos de parada obrigatoria pola pandemia, Vila García recupera o Agora Vermú, unha iniciativa cultural coa que se levarán a cabo 3 concertos matutinos durante os domingos do mes de xuño en diferentes puntos da vila. O Agora Vermú permite dinamizar os barrios e apoiar a hostelería. Tamén é un intento por parte do goberno municipal de axudar aos hosteleros, sempre se fai en zonas onde hai vida hostelera, estes concertos. Nesa etapa previa ao verán, no mes de xullo, no que todavía non hai explosión de actividade dos meses de agosto, o mes de xullo. En xuño, xa hai moi bo tempo, xa apetece sair, pero é certo que a programación será un pouquiño máis escasa e ven a cubrir ese oco que parecía que faltaba. O Agora Vermú comezará o domingo 5 co concerto de Isi Bamonde na Avenida da Mariña. É un pouco un compendio de toda esta música que pasa polo folk rock, cambia un set acústico, con acústicas, acordeón, e tamén pasa polo rock un pouco con caña, con slides, etc. Espero que vos guste, vémonos o día 5 na Alameda. A segunda fin de semana será a quenda de Pepe Bamonde Grupo. O 12 temos a Pepe Bamonde Grupo, que é un grupo de folk galego. Nos gusta ter variedade de estilos e tamén o folk galego, por suposto, nos gusta que este nesta programación. E o evento pecharase o domingo 19 coa actuación de Carla Green e de Diamonds. Somos un sexteto que tiene como objetivo recuperar caras B de los vinilos de las décadas de los años 60 y 70 y tocamos tanto soul americano como latino. Y estamos ahí, partimos de composiciones que hoy en día ya no se llevan en directo, hacemos arreglos y esperamos que os guste. Estamos el 19. O Agora Vermú ten unha gran acollida en Vila García e reforza a aposta do Concello pola música. Eu creo que todos os cidadáns estamos deseando volver ás rúas, volver a encontrarnos con os amigos, volver a recuperar parte do noso ocio, e creo que hai poucas mellores razóns que un domingo pola mañán, aproveitando o bo tempo, tomarse algo na magnífica hostelería que temos en Vila García, escoitando unha música maravillosa. Creo que poucos plans pode haber tan apetecibles para maiores, para nenos, para todas as idades. Todos os concertos terán lugar a 1 da tarde e serán abertos a todos os públicos de forma gratuita.